O Plan Único pós-2025 a Deputación da Coruña acada os 116 millóns de euros e marca un novo récord en investimento. Aprobáronse tamén as primeiras obras 19 das cales se realizarán no Barbanza. O Pleno da Deputación aprobou esta mañá por unanimidade un expediente de modificación de créditos que permite ampliar en 30 millóns de euros o orzamento do Plan Único post-Plus 2025, que alcanza así os 116 millóns de euros, a maior cifra anual desde a posta en marcha deste programa. Competencia municipal, Plan Único de Concellos, post-Plus 2025. Aprobado por unanimidade. Punto número 11. Aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, posadicional 3-2025 para a reducción da débeda dos concellos con esta Deputación pola utilización do préstamo provincial nos plans provinciais, Plan de Aforro e Investimento PAI 2015-2016 e no POS 2017 a 2023 ou para gasto corrente dos concellos. Esta nova achega reforza o carácter estratégico do Plan Único como o maior plan de investimento municipal das 4 deputacións galegas e un dos máis ambiciosos de todo o Estado, tanto polo seu volume económico como polo seu impacto directo no territorio. O presidente da Deputación, Valentín González Formoso, salientou que o ente provincial está a demostrar con feitos o seu compromiso cos concellos, apoiándoos con recursos reais e sen condicionar o seu uso, porque son os propios concellos os que afirma mellor coñecen as súas necesidades. O Pleno Provincial deu tamén hoxe luz verde ás primeiras 239 obras do Post-Plus 2025, que foron previamente aprobadas nos respectivos plenos municipais. Estes proxectos supoñen un investimento conxunto de máis de 32,9 millóns de euros, incluindo 2,5 millóns de achegas municipais, e abranguen ámbitos tan diversos como infraestructuras, accesibilidade, mellora de equipamentos, renovación de espazos públicos ou servizos básicos. Por tipoloxía, a maioría das obras son melloras de camiños, estradas municipais e acceso a núcleos rurais, 134, pavimentacións e alumeado, 45, rede de saneamento e abastecemento de auga, 31, melloras en instalación culturais, deportivas e docentes, 21, centros sociais, 3 ou parques públicos, 5. Na comarca do Barbanza aprobáronse 19 obras por un valor de 2,4 millóns de euros. Desa case vintena de actuacións, 2 realizaránse en Carnota, 4 en Lousame, 3 en Noia, 4 en Porto do Son, 2 en Rianxo e 4 en Ribeira.